Pero un magosto sen castañas é algo inimaginable. Como non imos falar deste produto estrela se estamos inmersos na campaña deste ano? Este froito, que non froito seco como algúns poden pensar, sufriu as condicións meteorolóxicas dispares e as vagas de lumes destes últimos meses. José Manuel Queijas, secretario da Asociación Galega das Castañas e dos Soutos, explica máis ao respecto. Hubo moita sequía, sobre todo na zona interior, Ourense e Lugo, o tema dos incendios, que non deixou de ser un problema bastante importante. Arderon, algúns outos e demais. Por exemplo, na zona atlántica, digamos que salvouse un pouco da sequía, houve unhas choivas aí en setembro, que son as que precisan os castiñeiros para facer máis grande o que é o froito, pero houve zonas como Ourense que pasaron moita sede, ali estuveron 4 ou 5 meses con temperaturas altísimas e sin nada de choiva. Galicia conta con 81 variedades de castañas recoñecidas, sendo 12 ou 14 as comercialmente interesantes. A industria da castaña é moi potente a nivel mundial. A queixa por parte dos profesionais que se dedican a ela é a falta de profesionalización nun sector que conta con exportacións a toda Europa, os Estados Unidos e mesmo o Xapón. E en canto aos prezos, nótase a subida neste produto. Se hai moita produción e de boa calidade, o normal é que os precios non tiren para arriba. Outra cousa que tampouco interesa que haxa pouca produción e que ademais é de mala calidade sanitaria, me refiero. Na castaña, desde que se apaña no souto, canto menos tempo este no chan, moitísimo mellor, hai que ser rápido, non pode estar tirada aí moito tempo. Ela vai collendo unha serie de enfermedades, teñen os fungos, teñen os insectos que comen a castaña. Pois si, hai pouca castaña, o valor debía subir, pero ao mesmo tempo non estamos dando un produto de calidade. Non é necesario recalcar que no magosto as castañas sempre teñen unha moi boa acollida, pero dende a Asociación Galega das Castañas e dos Soutos piden que os consumidores non se esquezan delas unha vez remate esta festa. A castaña ten moitas posibilidades, só hai que saber buscalas. No magosto comemos castañas casi chegando ao límite da indigestión e depois nunca miramos para elas. E a castaña é un froito que se pode comer ao longo de todo o ano, non só é o magosto, ten moitísimas acepcións na cociña, moitas formas de comer, en mermeladas, en castaña deshidratada, pódese conxelar para comer ao longo do ano, facer marmelos de castaña, a castaña precocida, marrón glacé, que tamén hai un marrón glacé que se fai aquí en Galicia, hai fariña de castaña.